da Xunta de Noxeira, pois o grupo residente. Primeiro de todo, agradecer á Cámara Municipal de Embate Santos, agradecer tamén a Academia Galega da Lingua Portuguesa que organizou estes encontros, e, por suposto, a Arca da Noe, que non se falta de nós. Estamos dispostos a ser o presidente da Arca. Antes de nada, tamén facer unha mención que non podemos estar hoxe na Manifa de Altri, pero con todo o noso grande berro de cara verde que quere seguir sendo do país. E decimos, Altri non! Non! Altri non! Rock and roll! Rock and roll, agora. Vamos. Dale un do, dame un re. Cuidera enamorada, que cuidera